Exclusiva do videoxogo en Galicia. Grazas tamén por asistir a este primeiro encontro. Tamén a todas aquelas persoas que nos estén seguindo polo streaming. Lembrade que vos podedes achegar ao longo de toda a fin de semana a este Palacio de Congresos en Santiago de Compostela, participar nestes encontros que van ter lugar durante todo o fin de semana, mas tamén noutras actividades, pasar polos stands e xogar, porque tamén se trata de desfrutar, ademais de visibilizar este sector. Con este primeiro encontro queremos poñelo foco en dúas cuestións que se cadra poden pasar máis desapercibidas, sobre todo para o público en xeral, pero que son fundamentais para que poidamos ter unha boa experiencia, desfrutala por completo a hora de xogar a un videoxogo. Falamos da traducción e da localización, todo ese proceso de adaptación dun videoxogo a un mercado específico. E tamén en que situación se topa aí o galego, por iso chamamos a este encontro así, traducción e localización dos videoxogos e o galego. Para isto contamos con dúas persoas con ampla experiencia no sector, con Alba Calvo, traductora especializada en videoxogos, con máis dunha década de experiencia, máis de 700 títulos ás súas costas, ademais é autora, dalle a radio, bueno, de todo. Alba, bo día, benvida. Bo día, que tal? Moitas gracias por invitar. E tamén temos con nos a Fernando Moreiras, tamén cunha ampla trayectoria na localización de videoxogos, ademais experto en traducción literaria e tamén ao galego. Máis de 50 títulos, entre outras actividades, pero, bueno, moitas destas actividades que fan, porque son moi polifacéticos, iremos falando tamén delas ao longo deste encontro, é un dato, mestre de xogos de rol. Por suposto. Benvido, Fernando. Graciñas. O primeiro, para situármonos todos, sobre todo aquelas persoas que nos poidan estar vendo que non sexan propias do sector do videoxogo, traducción e localización teñen moito que ver, van da man, mais Alba non son o mesmo. Non son exactamente o mesmo, é verdade que hai moito descoñecemento neste aspecto. Basicamente, a traducción non é outra fase da localización máis. A localización é un concepto que engloba máis cousas, por exemplo, a revisión, o control de calidade, a dobraxe, hai moitos aspectos que marketing, todo iso, segue sendo parte do concepto da localización. Os paratextos, o concepto de paratraducción, que non é outra cousa que, por exemplo, adaptar culturalmente todos aqueles aspectos que poidan non funcionar potencialmente no mercado de destino, como pode ser cando se cambian personaxes dun mercado a outro, ou cando se cambian bandas sonoras, ou incluso cando se cambian as texturas dunha parede para poder traducir o texto que está pintado na parede, non noutro idioma. Entón, todo iso, esa adaptación cultural para que funcione perfectamente no mercado de destino, sería a localización. Incluso, Fernando, podemos falar de cuestións a nivel legislativo ou normativo, non? Ti, ademais, que és graduado en Dereito, ata aí chega a localización, non? Sí, a ver, a nivel legislativo ten certa importancia, sobre todo en Europa, porque hai un exemplo paradigmático que é en Francia. En Francia, ti para que publique un videoxogo tes que telo traducido, porque é un produto que vai ter un usuario e o usuario ten que poder saber o produto. Se non está en francés, non se pode vender en Francia. Isto aquí pasa, eu que sei, cos manuais das lavadoras que non lein ninguén, pero cos videoxogos non pasa. Ti podes publicar un xogo que só está en inglés e que non está en castelán ni en galego e vai pasar perfectamente. Todo isto é cuestión do que decida cada país. A ver se a Unión Europea se decide a unificar un poquinho máis a protección do consumidor, porque ao cabo, en todo isto dos videoxogos non somos consumidores, temos que solicitar que se defendan os nosos dereitos. Protección do consumidor e tamén, como cada Estado, tamén apostar pola tamén a súa cultura, a súa lingua. Neste caso, imos tamén falar despois da situación do galego no sector, igual que Francia, para que os nosos consumidores do noso país teñan disponible este produto no seu idioma, iso mesmo esa estela podían seguila outros países tamén. Sería desexable. Non hai esa aposta pública por aí. Bueno, por que é tan importante a localización dun videoxogo? Home, pois un pouco polo que dicía o compañeiro Fernando, que para chegar
a cultura, a túa cultura, a calquera país, a calquera destino, o seu é que vaya, pois, adaptado en todos os sentidos, non? Que vaya na túa lingua, que poda chegar ao maior número de xente posible, porque tamén, quero dicir, non deixa de ser un negocio, creo, enténdase, non? É cultura, pero tamén é un negocio. A xente que fai un videoxogo é porque quere vender e quere vivir disto. Entón, canto maior sexa o público de destino, pois máis sentido ten, e a localización contribúe moito a iso. Se non houbera localización, como hai moitos anos, como aos comezos da industria do videoxogo, onde non se localizaba, non é que non se localizara, é que xa non había textos. Quero dicir, o Tetris, o Pong e todo isto, os comezos non había nen sequera textos. Despois, cos anos, co tempo, pois viñan en inglés, e, bueno, xa hai unhas décadas que se traduce afortunadamente bastante, de xeito xeral, pero bueno, aínda hai moito camiño que recorrer, pero bueno, sí, basicamente a localización é o camiño, porque hai moita xente que non ten por que saber inglés para xogar, non? Efectivamente. Entón, Con todo, ademais deste primeiro elemento mecánico, desta primeira importancia de que ti tes que localizar os xogos para poder entender como se xoga, para poder seguir o fío do argumento, ademais, para mí hai un segundo factor que é igual de importante, que é o factor emocional. Ti, cando recibes un produto cultural e o recibes no teu idioma, cando me refiro ao teu idioma, refirme ao idioma máis próximo, é dicir, neste caso, mellor galego do que español, mellor español do que inglés, acabas tendo unha vinculación moito máis forte e acaba tendo un impacto moito máis importante na túa vida. Nese caso temos exemplos moitísimos, sobre todo de outros campos do audiovisual. Eu a semana pasada estaba falando cun amigo que estaba volvendo a ver Futurama e dixo que desta vez ia vela en inglés. E non puido vela en inglés. Empezou a ver 2 capítulos e dixo: eu teño que ver isto en español porque é o que sempre me fixo máis graza, é o que sempre me fixo máis... o que sempre me chamou, ao que estou afeito, e tivo que volver a esa lingua máis próxima. E isto, cando menos a xente da miña xeración, pásanos, por exemplo, con Dragon Ball. Dragon Ball, para min, é esencial e fundamentalmente en galego. Son Goku fala galego. A vez que o vin por primeira vez en Antena 3 en español, resultoume absolutamente alleo. Así que, nese sentido, que a lingua sexa a máis próxima posible a ti, vai facer que o produto non só sexa interesante, senón que chega a ser memorable. Tes participado, bueno, moitísimos proxectos. O caso máis desafiante, Alba, co que te atopaches, puido ser ese Child of Light. Case teño pesadelos aínda a día de hoxe. Era, bueno, viña rimado, non? Sí, esa era a principal dificultade. A característica principal dese xogo, de Ubisoft, por certo, bueno, xa do 2012, que xa choveu un pouquiño dende aquelas, pero sí, era que viña completamente rimado, salvo os menús, evidentemente, de tal, pero o resto era todo rimado, había incluso sonetos, documentos que podías atopar polo xogo en forma de soneto e tal, e claro, foi un reto bastante curioso, pero non tanto porque fose rimado ou por traducir poesía, que xa ten o seu aquel, senón tamén porque, claro, chegou un momento que, primeiro, foi o meu primeiro traballo na miña carreira, quero dicir, a miña primeira traducción foi bumba. A primeira na fronte. Claro. Entón, non era só traducir poesía coas particularidades que ten a poesía de respetar o ritmo, a rima, todo isto, senón que aínda por riba estaba as limitacións do software, porque era unha poesía xogable dentro dun software, dun programa, co cal había limitacións de caracteres, había instruccións específicas do cliente, onde, por exemplo, non podía mudar a información dun verso a outro, tiña que respetar a información en cada verso, tiña que rimar X con Z, non podía pasarme de X número de sílabas, era como... A min superoume no momento, non quedou tan mal, seguramente a día de hoxe o faría moito mellor, pero bueno... E a partir de aí xa todo se pareceu sinxelo. Home, pois, a ver, houbo de todo, pero porque sobre todo temas, podeche dicir Fernando tamén, temas de
de xénero ou falta de contexto, que non haxa motores gramaticales específicos para xestionar Claro. estos temas. Cando falamos de Tamén. localización, pois esas dificultades que aparecen, falta de contexto que pode dar a situacións cómicas incluso, non? Sí, a ver, nos temos varias ferramentas para tentar subsanar esas faltas de contexto. A primeira e máis esencial é o contacto co cliente. Adoitamos ter algunha forma de facerlle preguntas, sexa a través dun drive ou a través dun chat ou de algún outro xeito, para que cando teñamos algunha dúbida ou cando precisemos ter a imaxe dun obxecto para saber de que se trata exactamente, nos poidan fornecer todos eses datos. E cando non saben ou non lles dá tempo a responder, porque isto pasa moito cando os prazos van moi xustiños e os guionistas tampouco teñen tempo, os localizadores convertémonos nos mestres da neutralización, en buscar frases que valgan en todo contexto, para calquera xénero, para calquera número de persoas, que sexa flexible. Por eso, ás veces, adoitamos abusar nos videoxogos de cousas nas cales non se incide no xénero, precisamente porque non sabemos cal é o interlocutor. Claro. Podes poñernos algún caso que digas ti, mira, esta traducción quedou ao final un pouco extraña porque era debido á falta de contexto, non? Algo que despois un se atope aí. A ver, casos deses hai moitos. O difícil é dar cun só. Casos deses hai moitos. Hai xogos que, a ver, non che sei dicir un concreto, pero sí que é verdade que a falta de contexto ou de resposta por parte do cliente para clarificar este tipo de cuestións fai que ao final pois non quedes tan a gusto co resultado como che gustaría, porque claro, ti faz todo o que chega ás túas mans, inténtalo facer con cariño, do mellor xeito posible, pero ás veces pois dis, home, que isto, pois eu que sei, había moita restricción de caracteres e tivemos que abreviar. Entón non se entende tan ben como podría entenderse, ou, claro, que sei, un personaxe secundario, reporteiro de non sei que, pois non sei se é reporteiro, reporteira, non sei se vai ser un sprite que non se vexa e non se distinga, non sei, de feito pasounos hai pouco, a min concretamente, cun xogo, bueno, non me lembro o nome agora mesmo, pero basicamente había unha planta, non tiñamos ningún tipo de contexto de que tipo de planta era, non sabíamos como traducila, ao principio traducíramosla dun xeito pois neutral, bueno, pode ser un pouco xenérico para que pase polo aro e tal, preguntamos ao cliente e díxonos bueno, isto pode ser unha especie de, bueno, non sei que me dixera nese momento, ao final traducímolo como Pimpinela, a flor. Claro, porque ti documentas, te dis, bueno, pois vou, eu que sei, inda que sexa a Wikipedia, que moitas veces aparece pois a familia, o nome científico en latín, tal, a ver se podo tirar de aí, claro, a ver se noutras linguas me dá unha pista, tal. Claro, nese momento dis, pero ímoslle preguntar ao cliente a ver se isto sequera é relevante, porque ao mellor iso é un sprite que non se distingue ben o que é, ou... E todo isto co tempo en contra, entendo. Os tempos xogan en contra sempre. Os tempos xogan sempre en contra, sí. Todo é para entonte, sempre. Bueno, canto pode demorar este proceso? Dende que vos chega un proxecto, Fernando, ata que remata a traducción, a localización, canto se pode demorar? A ver, isto depende fundamentalmente do número de palabras. Quero dicir, non é o mesmo, eu que sei, un xogo como Townscaper, que son 300 palabras, que mesmo podes recibir o código do xogo, xogar un poquinho, facer unha idea de como vai, facer a traducción, repasalo, mandarlle ao revisor, que o revisor o mire, e todo iso nun só día. 300 palabras non é nada. Outro extremo que fixen na miña vida foi o Baldur's Gate 3, que foron 4,5 millóns de palabras. En realidad foron 8 millóns de palabras, das cales ao final no texto completo quedaron esas 4,5 millóns. Traballo premiado, por certo, tamén hai que dicilo. Sí, e claro, todo iso entre recibir os primeiros textos, traducilos, repasalos, implementalos, que fagan as probas, que as probas non gustan, que decidan eliminar un personaxe por completo da trama. Isto non o sabedes, pero había un personaxe xogable adicional que non existiu e que foi sustituído por Carlach.
Ou cambiarlle o xénero. Ou cambiarlle o xénero a un personaxe, que había un duque que logo foi duquesa, ou duquesa que foi duque, ou hai... O proceso dun xogo tan grande como pode ser o Baldur's é dinámico. A localización é mutable e ti tes que ir collendo eses textos novos que se van incorporando e ir adaptando. Tes que ir adaptando tamén a mente, porque ese personaxe que tiñas claro que era unha señora, agora é un señor, e todo o resto do xogo vai ser un señor. É algo co que tes que ir tendo en conta. A localización do Baldur's levou unos 5 anos. Carai. Eu tiven 2 fillos nese proceso, para que o tomedes así O como unha a traducción referencia. do Baldur's seguía, ela xa... Para que vexas. Bueno, pero peor que un parto non foi, non? Non. Bueno, Preferiría que tivera sido así, pero non. Foron peor. e o galego, aquí, como se move? Por poñer un poquinho de contexto, o primeiro xogo disponible en galego chegou no ano 2000, o Misterio das Sete Pezas. Contamos agora mesmo con alrededor, non, de 200 videoxogos disponibles en galego. Foi un proceso que se acelerou nos últimos anos. Hai máis demanda agora. Sí, a ver, máis demanda hai, pero estamos en cueiros aínda. Sí. Hai que dicilo, sinto ser tan crúa, pero eu cando me preguntan por isto sempre teño que sacar o tema da financiación, do apoio institucional. É verdade que hai cousas, hai subvencións, están as axudas da Agadic, en fin, vanse facendo cousas, pero para todo o talento e toda a canteira que hai en Galicia relacionada co videoxogo non abonda. É unha mágoa que tanto talento tiña que sair fora, en realidade, porque hai moita xente profesionais do desenvolvemento, da localización menos porque, bueno, podelo facer máis en remoto, non? Pero que teñen que basear os seus estudos en Madrid ou fora, porque non hai axudas, ou... en fin, é verdade que últimamente, nos últimos anos, sí que houve iniciativas, está a fundación do Museo de Videoxogo en Cangas, que fixo moitísimo polo galego no videoxogo, está o ETIF tamén na Universidade de Vigo, o título propio onde se estuda a localización de videoxogos tamén, aí está o máster de desenvolvemento de Ferrol, creo que, bueno, hai varias cousas que, obviamente, pois, sempre lle dá pulo á industria para que vaya pa diante, pero claro, sen financiación, por moita idea que haxa, morre. Entón, claro, o principal problema é iso, non? Fernando, entón non estamos falando de que a xente non lle interese ter ese videoxogo disponible en galego, non é a cuestión do público, dos usuarios, senón unha falta de respaldo, de aposta. Sí, a ver, ao cabo, o problema sempre son os cartos. A maioría dos xogos que se localizan ao galego adoitan ou facelos desenvolvedoras moi militantes que din, o sea, que son de aquí do país e din, pois isto vai sair en galego, porque sí, evidentemente, grazas a todas por facer esta labor. E as de fora adoitan ser xente que fan xogos moi pequeniños ou que teñen moi pouco texto e, por tanto, o custo de traducir é moi limitado. Eu falei antes de Townscaper, que custou nada a traducilo, pero, por exemplo, destes xogos que se traduciron a case 100 idiomas, quizáis o máis famoso foi o Angry Birds. O Angry Birds non tiña texto. Claro, puxéronse a traducilo a todo canto idioma había, porque non tiña custo. E isto, claro, tiña o efecto de que de súpeto ti traducías o teu xogo ao danés, a xente de Dinamarca tiña máis interese, polo que sexa. De feito, volvendo unha vez máis ao da militancia, chega a pasar, eu coñezo casos de moitos xogadores galegos que cando ven en Steam que un xogo está disponible en galego di, hostia, non é o meu tipo de xogo, ou quizáis non parece estar moi traballado, pero só polo feito de ser un xogo en galego vou deixar os euros. E iso faise co audiovisual tamén, cando... Sí, pero o audiovisual, precisamente, houve ese momento non que, bueno, non sae tanto en galego porque non hai tanta demanda, demostrouse que non era así. De feito, nos últimos anos viviuse unha explosión no sector audiovisual, aínda que segue costando que algúns contidos en algunhas plataformas estén disponibles en galego, pero a produción dende Galicia agora mesmo
é enorme. Podría pasar o mesmo co videoxogo. Sí, sí, Hai sí, canteira. Sí. Hai canteira, hai, sí, sí. O que pasa é que iso, para o audiovisual en xeral, sí que adoita contar cun respaldo da administración responsable do fomento do galego, que é a Xunta de Galicia, pero o videoxogo case non ten nada. De feito, eu, anécdota do avó, eu hai 10 anos estive na Xunta falando co secretario xeral de Política Lingüística para facerlle unha proposta de moi pouco custo. Eu faleille dun xogo novo que acababa de sair e que o estaba petando entre a rapazada, que era o Fortnite. Eu dixenlle, mira, a ver, é un xogo de tiros, non ten moito texto, non vai sair moi caro. E o Fortnite pode ser para a xeración actual daquela que agora xa son adultos que traballan e votan, podería ser para esta xente, para os rapaces dos anos 2010, o que o Xabarín Club Dragon Ball foi para os rapaces dos anos 90. Fíxose caso omiso desa recomendación. Xa non digo que se traduzan moitos xogos, nin todos os xogos, nin sequera os máis relevantes, pero a cuestión de elixir un ou dous xogos que vayan ser claves para unha xeración, eu no seu día dixen Fortnite, se cadra agora diría Roblox. Iso faría polo galego, polos que están empezando a falar galego, unha barbaridade. A dúbida que teño é se non hai cartos ou se non hai vontade. O caso é que tamén, acábame de lembrar, Fernando, o estudo coruñés Gato Salvaje, hai uns anos, fixo unha aposta moi forte polo seu Waylanders, que apareceu nas cubertas de todos os xornais de todo o mundo, a nivel internacional tivo moitísimo impacto. Ao final non puido sair, polo que sexa, non puido sair, pero era un foco moi importante a nivel galego, estaban moitas esperanzas postas en que ao mellor pois tivese esa proxección internacional que dixesen, bueno, en Galicia fanse cousas, pero non saiu. Entón, claro, é unha mágoa porque precisamos que se siga intentando, pero ao mesmo tempo non contamos con ese apoio de financiación e de institucional. Bueno, pois aí queda, non? A primeira petición, o primeiro paso para reverter esta situación. Ambos os dous contades, sodes moi polifacéticos, pois ti tamén autora, das a radio, Fernando, como dicíamos tamén, noutras actividades docentes, ademais, combinades, non? Esta profesión coa docencia. Isto pode ser un sinal do complicado ou non, non sei, que pode ser vivir disto ou non. Non ten nada que ver. No meu caso, eu creo que no noso caso para nada, máis ben é que Fernando e máis eu somos mentes moi inquedas e non temos parada, temos moitos intereses e, pois mira, a oportunidade que vemos que tal, pa diante. No meu caso, pois non me plantexara nunca na vida, pois eu que sei, escribir un libro, pero chegoume a oportunidade e dixen, pois veña, é un tema que me gusta e viñe pa diante. Agora tamén estou dando clase no grau na Universidade de Vigo, aparte de no máster do ETIF, que xa levo, no máster xa levo 8 anos, agora estou ca chavalada esta que se está agora licenciando, a verdade que é algo que me gusta, quero dicir, creo que é vocación, e non se ten por que gustar unha cousa soa. Sen embargo, o que, claro, en tiempo da por riba son nai, quero dicir, o tempo é escaso, as miñas 24 horas son as mesmas de todos. Ia preguntar se estes días tiñen 24 máis, non sei. Requerirían máis, pero que va. Pero hai, aínda que dicides, podese vivir disto, nos somos un exemplo dilo, pero non sei se hai nese traballo de localización e traducción, ás veces hai xente que traballa, digamos, de xeito altruista, non sei como podemos dicir. Dicir, veña, vou poñer do meu tempo, María, que isto non este tan pagado, etcétera, para que saia adiante poñer aí o meu grau, non, de arena. Sí que existe este grupo de xente altruista, quero dicir, é o que lle chaman a fan translation, a traducción feita por fans, que é xente que lle quere dedicar o seu tempo a que ese xogo que lle gusta moito e que non se traduciu, sexa o castelán e, sobre todo, sexa o galego, porque hai moita comunidade de fan de traducción ao galego. Estiveron traducindo Pokémons e moito xogo que non saiu, nin nunca vai sair en galego e tiveron que facer os fans. O problema que ten é o que dixen antes. Se vas traducir un xogo pequeniño, son poucas horas da túa vida.
pensar a posibilidade de facer o Baldur's en galego é imposible. Farían falta centos de persoas que dedicasen centos de horas ao longo de moitísimo tempo e iso é inabordable. Así que, aínda que hai comunidades de fans que teñen ese interese, non hai moitas cousas que están fora do seu alcance. E logo, outros problemas que teñen, ao non ser profesionais da localización, van traducir peor, van ter máis dificultades con cousas como a implementación do código dentro dos textos, que isto é algo que hai que facer nos videoxogos. Eu, cando estou traducindo un videoxogo, non teño só texto, teño texto e moitas máis cousas no medio. Teño iconas que van inseridas aí dentro. Teño, por exemplo, anacos de código que fan que se o personaxe co que estás falando é un home, que lle fales en masculino, que se é unha muller, lle fales en feminino, que se é unha persoa non binaria, lle fales en non binario. Todo iso son trozos brutais de código que van dentro. E se non tes unha formación previa de como hai que tratar estas particularidades da localización de videoxogos, non vas avisado e non tes esa práctica, podes facer desfeitas. Quero dicir, se hai algún programador por aquí, xa o saberá. Se te equivocas e pos un espazo onde non debes ter un espazo, escarallaches todo. Pois en localización de videoxogos isto pasa tamén. É algo co que temos que ter sumo cuidado os localizadores. A ver, non só, perdón, que facer un inciso, están as comunidades de fan translators, pero tamén está, quero dicir, o que dicías ti de estudos pequeniños que non se poden permitir, non teñen presuposto para localizar un xogo galego e demais. Dende o ETIF, precisamente, fornecemos prácticas ao estudantado para que poñémonos en contacto con pequenas desenvolvedoras que ao mellor lles interese localizar o xogo ao galego a un custo mínimo ou a custo cero, porque claro, son prácticas universitarias, e deste xeito tamén conseguimos aumentar un pouco ese abano de xogos en galego, non? E ir avanzando na profesionalización, non? Exacto. E non só iso, senón que a nivel personal nós, quero dicir, nós temos as nosas tarifas profesionais, evidentemente, pero moitas veces tamén abrimos a man e podemos baixar a tarifa para axudar a casa un videoxogo en galego. Quero dicir, é como, non me interesa esta película, como dicía, non me interesa esta película, pero está en galego, vou na ver, para apoiar, pois o mesmo. Con todo, o que decías de avanzar na profesionalización ten que ir polas dúas bandas, é dicir, se un fan decide esforzarse en ver tutoriais de como se localiza mellor, facer algún curso para perfeccionar, fai un xogo para unha desenvolvedora que está empezando e fai no gratis porque non ten cartos para que se faga. Iso está ben. Ollo, pero tamén ten que avanzar na profesionalización a desenvolvedora que fixo o xogo coas traduccións gratis, o seguinte xogo, págao. Exacto. Por iso digo, cando mencionabas ti antes a vocación, ten un risco non asociado, tamén pasa noutras profesións, que ás veces algunha empresa ou algo en un momento puntual se pode aproveitar desa vocación, desa paixón da xente, e non avanzar nas condicións que deberá ter, non? Non sei se isto se está dando ou está mellorando aí. A ver, xente que se aproveita vai haber sempre, pero ti xa cos teus... Non tanto aproveitarse, pero digamos que, coa vocación imos cubrindo, non? Sí. Non, a ver, tivemos aí pouco un caso moi claro e sangrante. Como se chama o xogo este do detective comunista? Disco Elysium. Disco Elysium é un xogo con moito texto. A desenvolvedora non podía permitirse pagar as traduccións a todos os idiomas que lle apetecía, pero tiña unhas comunidades moi decididas. E houve moita xente que fixo traduccións amparadas pola desenvolvedora, pero feitas pola súa conta sen cobrar. E despois, o Disco Elysium petouno. Gañou moitísimos cartos. E claro, e logo empezou a sair o debate. Toda esta xente que fixo a traducción gratis e que agora sí te descartos, xa que vos fixeron o favor de facer que o vosso xogo sexa internacional, podedes compensalos. Aquí non se compensou nin Dios. E claro, aí houve moita polémica de cando non tiñas cartos fixemos o favor, agora que os tes, cumpre. Responde. E non cumpriu. Responde. Tamén me gustaría, por certo,
Ao final abriremos turno de preguntas e intervencións, así que se tedes algunha cuestión, dúbida, algo que queirades comentar ou preguntarlles, teredes tempo ao final e de pensando no que vos apetece de preguntarlles. Tamén me gustaría preguntarvos como chegastes aquí, non? É dicir, nalgún momento pensastes, esta vai ser a miña profesión, ou foi algo que se foi dando, non? Bueno, no meu caso non ten moita ciencia, eu estudei traducción e interpretación na Universidade de Vigo. Cara ao final da carreira comecei a coller moitas materias de libre elección relacionadas con traducción audiovisual e demais. Gustábame moito o tema audiovisual. Non sabía nese momento que traducir videoxogos era unha posibilidade. Claro. Pero entón estaba eu facendo un máster despois da carreira relacionado coa traducción multimedia, audiovisual e demais, onde había un pequeno módulo de localización de videoxogos que me gustou moito e coincidiu con que coñecín o que agora é o meu marido, Ramón Méndez, que xa se adicaba a iso. E claro, díxome con toda naturalidade, non, é que eu fago, isto podese facer, claro, é un traballo tal. O que pasa é que nese momento non había tanta formación como agora hai, non? Entón, nada, pois o que fixen foi darlle unha oportunidade, comecei a buscar axencias de localización, sitios onde eu poidese probar sorte, fixen as miñas primeiras probas de traducción, saíron ben e unha cousa levou a outra ata hoxe. Despois xa rimando incluso. Efectivamente, é o que toque. Bueno, entendo que partimos dunha querencia polos videoxogos, non, Fernando? Que dai nace todo o demais. A ver, eu en realidade empecé traducindo outras cousas. A miña vocación de traductor surdiu como xogador de rol, en realidade. Os que teñades certos anos, se cadra xogastes a Advanced Dungeons and Dragons, a segunda edición, que tiña unha traducción lamentable. Era unha traducción horrible, incoherente, que ti, como persoa allea, como adolescente español que collías o manual, dicías, isto non ten pés nin cabeza, isto é un desastre, eu podo facelo mellor. E, con vistas a algún día facelo mellor que ese señor, Domingo Santos, pésimo traductor, gran fomentador de novos traductores, acabei meténdome en traducción e interpretación. O que pasa é que os meus primeiros anos non foron nada de traducir cosas de friquismo, foron traducción técnica, traducción de pesca, en Vigo Marín vas traducir de pesca sempre, traducción de coches, en Vigo vas traducir de coches, traducción xurídica. Ao cabo acabei empezando a facer traducción literaria ao galego. Fixen unha chea de libros. Aí é cando empezou a xente, os meus clientes a darse conta de que o ser friki vale. A min empezaron a encargarme as cousas das que sabían que eu ia tirar mellor e ia meterlle máis cariño precisamente polas miñas querencias. Encargáronme a materia escura, encargáronme novelas de Philip K. Dick, encargáronme novelas de George Orwell, é dicir, cousiñas que eu ia facer con moitísimo gusto, pero cobrando, ademais, evidentemente. E a partir da traducción literaria foi cando acabei nos videoxogos. O primeiro que fixen, o primeiro no que traballei foi o Divinity Original Sin 1. O seu marido, que xa coñecía a miña da trayectoria, dixo, mira, este é un texto cunha certa pretensión literaria, cunha calidade de textos a que queremos darlle un extra. Queres ser o revisor desta cousa xa que ti fixeches literatura? Eu dixo, por suposto. E nada, a partir de aí todo foi rodado. A ver, nos tivemos un pouco esa sorte ao empezar. Empezar nunca é doado, Se ides empezar a traballar en localización de videoxogos, vai custar facer clientes. Ides tardar, ides mandar 100 currículos, deses 100 van responder a un. Carallo, pero van responder a un. E no momento en que respondan a un, se o facedes ben, en videoxogos é moi doado fidelizar ao cliente. Se faz ben as traducións, queren que as fagas ti toda a vida. Quero dicir, eu fixen para Larian o Divinity 1 e desde entón fixen todos os xogos de Larian. Así que... Primeiro consello gratuito. Así que, bueno, pois...
digamos que a indignación foi o primeiro que che impulsou a ti. Sin dúbida. Bueno, pero ti, Alba, por exemplo, si que che gustaba xogar Eu xa aí na casa xogaba, do veciño, sí. algo sei por aí que te colaba. Efectivamente, a ver, eu son dunha vila da Costa da Morte, quero dicir, para mercar un videoxogo case tiña que vir ata Coruña ou a... Claro, entón, sí, pero os primeiros contactos xa foron pois de cativa, coa Nintendo 64, o Super Mario Bros. E todo isto, pero bueno, logo tamén tive unha época na universidade de, digamos, reconexión coas aventuras gráficas que me gustan moitísimo, e a partir de aí pois xa fun ampliando a vano e ata hoxe, xa xogo calquera cousa, prácticamente. Tamén che pasou como a Fernando esa sensación de que o inicio é duro, que non hai esa estructura, un pouco, sensación un pouco de estar perdidos, pode ser, o inicio ou non? De feito, eu engado, pola miña experiencia persoal, que eu, claro, o meu primeiro traballo pagado foi a través dun intermediario, dunha axencia de localización que se dedicaba a traducir videoxogos. E comecei como revisora, de feito. O que pasou foi que, claro, cando rematou esa etapa, tiña que dar o salto a outra cousa, xa fora por conta lle ou por conta propia, a min entrou o medo terrible de que, claro, agora facerme autónoma, por exemplo, non tendo unha carteira de clientes, non tendo ingresos, non, ao comezo, é como un salto de fe moi grande cando non estás comezando e non tes... Eu non vivía na casa dos meus pais, eu xa levaba fora dende os 18 anos, co cal foi pois un salto de fe importante, pero bueno, saiu ben, pero o dito, o normal é enviar 500.000 currículos que che contesten cando che contesten. Moitas veces é verdade que a xente desespera porque é que mandei non sei, en novembro, estamos en agosto, non me contestar. Claro, que pasa? Que a industria do videoxogo ten unhas etapas. Ten uns picos de traballo, non? Por exemplo, cando eu comecei era sempre o verán, estamos a lo mellor falando dende abril ata setembro. Era un pico de traballo criminal, por que? Porque era cando se facían os xogos para que estivesen listos para a campaña de Navidad, de Nadal, non? Claro, entón era isso. Agora non, agora hai tanta oferta de videoxogos que realmente todo ano hai traballo todo ano. Que pasa? Que a nivel de axencias, pois teñen épocas do ano con máis ou menos traballo, cando non están reclutando non van a estar respondendo activamente ao correo, entón, claro, hai que perseverar moito tamén. Antes de abrir turno de preguntas, sí, Fernando, un segundiño, destes antes un apuntiño, unha posible solución que ese respaldo, esa inversión, pois máis respaldo público, non, a este traballo, se tiverades que dar un consello a todas aquelas persoas que agora pois están interesadas en entrar neste mundo, aparte de o primeiro que vos chegue, facede o ben, poñede aí toda a carne no asador, cal sería? O meu primeiro consello, formadevos. Quero dicir, sexa en plataformas, sexa en estudios regrados. Quero dicir, non é imprescindible que fagades traducción e interpretación, mestrado de traducción audiovisual, experto en localización de videoxogos. Ese é o camiño ideal, evidentemente, pero se cadra tampouco é necesario. Quero dicir, de feito no ETIF temos moita xente que ven doutras carreiras e acabou dando excelentes traductores. Así que iso, dunha ou outra maneira, buscade a vosa maneira de coñecer ben en que medio vos estades metendo antes de vos lanzar ao traballo, e iso, cruzar os dedos e ter paciencia. Se non pasa nos primeiros meses, pasará nos seguintes. A paciencia é clave na vida en xeral, non? Efectivamente. Ias engadir algo, Alba? Sí, non, nada, que tamén, obviamente, aparte do que dixo Fernando, de facer un bo traballo, evidentemente, ser profesional, que iso non só é facer un bo traballo, é entregar a tempo, respetar os prazos de entrega, ser un bo traballador de equipo, moitas veces é máis importante iso que traducir de 10. Por exemplo, outro día estaba eu dando clase de informática avanzada en grau e un alumno dime, Alba, ven aquí un momentiño, dime, e díxome, mira, esta tarefa que nos encomendaches, como de perfecta ten que ir? E a miña cara foi de, a ver, ti imagina que eu son o cliente
e che vou pagar. Como de perfecto crees que ten que estar? E díxome, vale. O Quero mellor que dicir, poidas, o mellor claro, que poidas. entón hai que ser perfeccionista, hai que ser meticuloso, hai que entregar as cousas ben, e obviamente, o que di Fernando, traballo hai moitísimo, pero despois hai que mantelo tamén. Claro. Porque hai moita entrada e saída de xente que pois non dá a talla ou non se implica o suficiente, pero vamos, que se te implica, se o tomas en serio, hai traballo. Se cadra, despertastes algunha vocación. Alguén por aí que irá, bueno, facer algunha pregunta? Sí, a primeira persoa. Non se lle escoita, penso. Non está acceso. Ven axuda por aí. Se non, a ver se podemos escoitalo e reproduzo eu a pregunta. Podemos tirar do clásico cousas do directo, non? Sí. Quería mimos o micro. Agora sí. Quería preguntar en tronca o que estabades comentando sobre facer traducións que se caben non son proxectos necesariamente grandes, pero que poden ser cruciales para a visibilización, non? E a difusión do que é a localización de en galego. Isto pasa necesariamente, sinto moito por contar un pouco da miña vida, Chega un pouco o micro. Vale, sí. Vale, pasa necesariamente por contar un pouco da miña vida, eu fixen como fan localizer dous proxectos pequenos. No momento de publicalos en Steam, claro, puxenos como guías, e ao etiquetalos non existía a etiqueta de guía para o xogo en galego. Había guías en portugués, que, bueno, pódese facer, pero ten unha connotación, non? Pero, bueno, pódese chegar a un público, ou en español. Pero iso é confuso, dificulta o acceso a eso e tal. Entón, o que quería preguntar, digamos, é que vos parece o feito de pretender traducir unha plataforma de difusión como podería ser itch.io ou Steam, e se coñecedes de interese ou vontade, sexa por parte das plataformas en cuestión ou pola comunidade que quera acometer este tipo de proxectos. A ver, as plataformas, polo que eu teño experimentado, teñen un interese negativo. O caso que eu sufrín máis foi Twitch. Que hai por aquí xente do Twitch en galego. Claro, eles, a hora de etiquetar o idioma, teñen que poñer o español ou portugués tamén. E houbo un movimento para que Twitch poña que non é algo que custe millóns de euros nin nada, quero dicir, é meterlle unha liña de código ao programa de adiós, e que teñas unha, o sea, xa non é nin traducir contidos, nin traducir tweets, é que haxe unha etiqueta de galego. Pois non, o sea, houbo meses e meses aí dando a tabarra para que fixesen, e non lles interesou. Xa, se non quixeron nin sequera facer iso, moito menos o de permitir que unha comunidade... A ver, o problema que van ter as plataformas co de deixar que a comunidade faga cousas é o de sempre, é que non saben cal vai ser a calidade. Así que, a priori, van ser reticentes. Con todo, se por botar a imaginación a voar, se unha administración pública se comprometese a dicir nos pagamos isto e buscaremos profesionais válidos para que a traducción da plataforma estea correcta, pois xa sería unha cousa moi distinta. Pero iso pasaría nun mundo ideal, non no noso. Algúnha outra cuestión por aí? Alguén que queira intervir? Sí. Ali despois, vale. Hola, bueno, antes de nada, moitas gracias pola presentación de novo, que me pareceu moi interesante. Quería preguntar, dentro do tema da localización, especialmente a hora de traducir unha broma ou un xogo de palabras que só funciona realmente no idioma original porque non se entende como un chiste se se traduce literalmente, cal é o proceso? Se se empeza por inventar unha broma distinta que encaixe tamén no contexto ou traducir literalmente e intentar engadir despois o aspecto cómico? A ver, escoitaseme, vale. En realidade hai varias estrategias, vale, a hora de traducir. Ás veces atoparemos un xogo de palabras que non nos ven ben porque
traducilo, digamos, literalmente non se entendería, non faría o mesmo efecto e non tería sentido, entón pódense facer varias cousas. Ou omitilo onde sae e recuperalo máis adiante onde nos veña mellor, que sería unha técnica de compensación, ou tentar, digamos, domesticalo, non? Facer unha técnica de domesticación e adaptalo a algo que sí responda pois na nosa cultura, pois que teña sentido, vale? Hai moitos casos de series de humor dos 90 que todos coñeceredes, tipo O Príncipe de Bel-Air, Sabrina, Cousas de Bruxas, estas cousas, non? Onde de repente, pois claro, estaba un rapaz de negro, non? De Bel-Air, falando da Fabada ou de Carmen Sevilla ou... Claro, entón, home, eu cando vía, pois era adolescente e tal, pero aínda así, sen saber nada de traducción, sí que me producía ese choque de, home, non sei, ti saberás moito que é a Fabada, non? Pero esas son basicamente as estrategias. O importante é, a misión principal é facer que ese xogo de palabras ou ese chiste teña o mesmo efecto no público de destino. Da igual como sexa, o importante é a clave, basicamente. Non sei se Fernando quere... Tamén tes unha opción adicional que é a de traducción por inundación, por dicirlo de alguma maneira. Ti se estás traducindo un xogo que é todo humor, podes, o sea, tens que tentar meter chistes sempre que podes. Se hai un chiste en inglés, metes. Se non hai un chiste en inglés, pero entra ben en español, metes o chiste. Vas meter chistes todo o tempo. Eu estou facendo algo parecido agora nun xogo de temática musical. Fan moitos chistes con música. Eu, se en algún sitio vexo que me encaixa, aínda que no inglés non apareza, meto. Porque o rollo é que o espírito do xogo sexa humorístico nun caso, musical no outro. E o xogador non vai saber en ningún momento aquí había un chiste en inglés, pero non o hai en español. O xogador vai decatarse de estamos facendo chistes todo o tempo, estamos facendo referencias á música todo o tempo. O que importa é que esteas no estado mental e que esteas no espírito do xogo e lle transmitas o espírito a quen xoga. Quedan uns feito, pouquiños... bueno, sí. Sí, se queres engadir algo rápido, digo, porque nos queda pouquiño tempo, creo que había unha última cuestión pendiente para que nos dé tempo, pero... Non, damoslle paso mellor, sí. Se non dá tempo a todas, logo andaremos por aí e podedes preguntar. Hola. Bueno, primero gracias por la charla muy interesante y quería preguntaros si notáis mucho una evolución, ¿no? Igual que ha habido en el mundo de desarrollo, yo trabajo un poco en el mundo de desarrollo y ha habido una evolución tanto a nivel técnico como a nivel de profesionalización, digamos, ¿no? A partir de trabajo, todo mucho más estructurado. Si también notáis ese cambio en los últimos años a nivel de traducción y también si notáis mucha diferencia en el tamaño de proyecto, que claro, tiene que afectar, ¿no? Lo que comentabas tú de toco aquí, rompo el juego, pues ese tema supongo que pasará más en juegos más pequeñitos, más indies y demás, que en juegos más grandes, o realmente no, el juego más grande sigue haciendo las cosas mal y sigue teniendo los mismos errores, ¿no? Un poco por ver qué evolución habéis visto en la parte técnica y cómo os ha afectado a vosotros en la parte de localización, ¿no? Bueno, eu pola miña banda vou destacar un tema un poquinho polémico. A ver, é verdade que nos últimos anos evidentemente a localización foi evolucionando moitísimo, é verdade que hai moitos clientes ou estudos de desenvolvemento que cada vez hai máis aos que lles importa ter os seus xogos, que son como os seus bebés, ben localizados, que todo estea ben, tal, pero é verdade tamén que ao mesmo tempo que evolucionou, está vendo nestes últimos anos unha pequena involución co tema da IA, porque agora hai moitos clientes, é verdade que os clientes aos que lles importaba o seu xogo non están tirando de aí, pero aos que xa non lles importaban realmente están tirando, e o que están facendo agora é ao mellor pasar os textos por un traductor automático e vender pois que un traductor lle faga unha posedición, que se lle chama, é dicir, que revise a calidade que vomitou ese traductor automático, non? E claro, que pasa? Que non se está pagando a tarifa de traducción, estáse pagando a tarifa de revisión ou menos, e moitas veces é moitísimo máis traballo, porque a calidade é tan pésima que tes que traducir dende cero, co cal mal para todo o mundo, non? Entón, bueno, non sei se Fernando quere tamén comentar algo. Segundiños, sí, Fernando. Sí, pero rapidiño, sobre todo para decidir na diferencia que dicías entre AAA e indie. Na miña experiencia, os indies, aínda que teñen moitos menos cartos,
coidan moitísimo máis o produto, en todos os aspectos. E os triples As só coidan a conta de resultados. Bueno, pois grazas Fernando, Alba, por participar neste encontro, por falarnos da importancia dos problemas que tamén hai coa traducción e a localización, a todos os que viñestes a acompañarnos e a quenes nos están seguindo dende as súas casas por streaming. Convidamos de novo a que a xente se achegue esta fin de semana ao Palacio de Congresos de Santiago a este primeiro Pixel, a feira, salón en exclusiva do videoxogo en Galicia. Sorte, Fernando, Alba, seguiremos as vosas trayectorias. E coido que hoxe despertastes algunha que outra paixón. A ver se é verdade. Bo día.